Vai ser un choque de trens e morro por ver como se desenvolve. Quero unha ración dos teus dinonagues fritos, por favor. Demasiado bello para pedir o menú infantil. Demasiado bello. Bebo zume de bolsas que hai que chuchar. Xa sei o que che está pasando. Estás pasando pola nenopausa. Por que temos que aturar as torradoras? Coarse é un crime contra a sociedade. Vivimos nun mundo onde os trofeos perderon completamente o seu valor. James, de verdade és ti. Dime que ves aquí. Isto é un elefante. Ti ves un elefante? Iso é que tes estrés. Ou que és un maníaco homicida. Así que ves do futuro. Cuéntame máis. Queres aceptar a miña axuda ou esperas aprenderlle luma á vila? Prendemoslle luma á vila noutro episodio. Non o podemos volver facer. Xuntos cambiaremos o mundo. Porque é o noso destino. É unha preciosidade. Concedolle a James este trofeo á mellor persoa. Significa moito para min. Non dixeras que os trofeos non... Esquece todo o que dixen, Max. Os trofeos son xeniais. Oh, pois eu nunca o pensara. Oh, xa o creo. Isto si é tele...